apoiar as universidades de Coruña, Vigo, Santiago, Oviedo e Cantabria. Esa é unha das cosas que facemos no Observatorio Ocupacional da Universidade de Coruña. Medir a calidade da inserción laboral dos nosos titulados desde o punto de vista da adecuación do que os nosos graduados aprenden durante a universidade, a adecuación respecto logo aos requerimentos que tenemos necesarios nas empresas. Por tanto, taxando a liña programática esta, que temos aquí nos nosos papéis, do que vamos a falar fundamentalmente do objetivo 1. Vou a explicarvos algúns aspectos máis ou menos convencionales do tratamento das competencias, pero tamén vamos a chegarnos hacia xeitos innovadores a nivel investigador de achegarse a esta problemática. A problemática da adquisición de competencias profesionais para que, despois de graduar na universidade, pois o empresario que poda medir capacidades que non pesan tido a nivel curricular dun xeito cuantitativamente definido. Eso é o que se trata. Trataremos así varios temas, vamos a ver, supoño que se me escoita ben, non? Trataremos varios temas ao longo da presentación. Vamos a falar un pouco do marco normativo no que se incide a nosa actividade como Observatorio Ocupacional, que é o espacio europeo de educación superior. Trataremos así algunas cuestións metodológicas. Se me escoita ben. Claro, algunas cuestións metodológicas, vamos a tratar o xeito, digamos, riguroso, estadísticamente falando, de medir o stock de capital humano dos nosos graduados, pero tamén vos vou comentar alguna das últimas líneas de investigación que se están realizando en ese aspecto, que, penso que son bastante interesantes. Vamos a deternos un pouco en algúns dos resultados que en fin, acabamos en algúns dos estudos realizados. Comentarei así alguna con respecto a todo o que vimos ao longo desta sesión. Esta presentación é unha versión modificada dunha ponencia que vamos para en 3 meses á Universidade de Barcelona, onde houve un congreso de observatorios ocupacionais, porque, a actividade do Observatorio Ocupacional da Universidade da Coruña está inscrita na CRUE, digamos, no organismo reitor das universidades españolas. Entón, a idea é que todas as universidades españolas deberían de dispoñer dun observatorio ocupacional para medir, de que maneira se insertan laboralmente os graduados. É dicir, que tipos de contrato teñen entre 2 e 5 anos despois de titularse, cales son os salarios que veñen cobrando, se hai fenómenos de sobrecualificación, é dicir, se traballan en sitios que non son aseitados a súa cualificación, os estudos que les cursaron. Esas son todas as cuestións que tratamos no Observatorio Ocupacional. En definitiva, o que se trata de medir ou determinar factores de empregabilidade para os graduados universitarios. Entón, xa os digo, vamos a centrarnos na medición das competencias profesionais. En concreto, das competencias profesionais como elemento adicional o que aprendiches ao longo dos estudos para que a inserción no posto de traballo sexa o máis óptima posible. A nivel normativo, xa sabemos que as institucións de educación superior, pero tamén as institucións de enseñanza secundaria non terciaria, é dicir, os ciclos formativos de grado superior, se insertan no que se chama o espacio europeo de educación superior, que trata de un pouco de homogeneizar o que se aprende nas universidades, pero
trata de homogeneizar o tema das competencias que se adquiren durante os estudos. En fin, todo isto se concretou no proceso de Bolonia, que inclúe como necesidade resistaba no Real Decreto, de feito, a medición da calidade das ensinanzas superiores. A medición da calidade que se realiza fundamentalmente a través de dous estudos. Estudos de inserción laboral, onde se mide, pois o que vos comentaba antes, ¿no? Cantos graduados están traballando, cantos non están traballando, cantos nunca traballaron, que modalidade contractual, que salarios cobran, como é a relación co empresario. E logo, hai outro tipo de estudos técnicamente un pouco máis complexos, que son os estudios de competencias profesionales. Os estudios de competencias profesionais tratan de medir o grado no cal o titulado adquiriu ou desempeña no lugar de traballo cuestións como actitudes, habilidades, aptitudes, cuestións de carácter, moitas veces, de temperamento. Esas son as competencias. As competencias non son materias curriculares. As competencias son actitudes para o traballo. Actitudes para a vida, actitudes moitas veces para os compañeiros de traballo. Bueno, logo veremos así varios listados e entenderemos así un pouco máis técnicamente que significa as competencias profesionales. Que tamén podemos denominar competencias xerais, neste caso. Bueno, metodolóxicamente, en fin, un pouco para que vexades que todo isto ten uns pilares sólidos. A nivel metodolóxico, no que se asenta. De feito, os comentaba que a nivel normativo xa está regulado a través dun Real Decreto que as institucións de educación superior midan a calidade da inserción laboral dos graduados, porque ese dato é decisivo para aprobar ou para presentar determinados plans de estudos. En fin, non vos conto a cantidade de másters, por exemplo, ou alguna que outra titulación que teño que realizar simplemente porque os indicadores de inserción laboral non eran adecuados. En concreto, a día de hoxe, para que unha universidade aprobe un máster, ese máster ten que ter registrado un nivel de inserción laboral mínimamente registrado, entre outras cuestiones. Bueno, o proxecto Talent Educational Structures in Europe, digamos que o marco teórico sobre o que se sustentan estes estudos de calidad. Foi coordinado de un proxecto europeo pertencente ao FP7, foi coordinado pola Universidade de Deusto, pero incluiu a moitas universidades a nivel europeo, e, bueno, digamos que no Observatorio Ocupacional da Universidade da Coruña, nos observatorios ocupacionales da ACUE, pois é, digamos, o marco, o pilar metodolóxico, que se sustentan logo todas as pesquisas, os análisis que realizamos, todo referido ao Talent Educational Structures in Europe. No TAMI se define pois unha lista de competencias. Hai moitas versións, vale? Algúns autores escollen matices así un pouco diferentes, o que sería o TAMI normativo, por exemplo, dividiría as competencias, eso que vos comentaba de actitudes para o traballo, actitudes, relación cos compañeros de traballo, en competencias instrumentales, interpersonales e sistemas. Fixaros, as competencias instrumentales son, digamos, ítems fácil de entender xa por o seu mero enunciado, non? Coñecementos xerales básicos, coñecementos básicos de reflexión, capacidade de análisis de síntesis, resolución de problemas, toma de decisións, habilidades básicas en informática. Temos un segundo grupo de competencias, que son as competencias interpersonais, habilidades interpersonais, compromiso ético, habilidade de traballar en contexto internacional, habilidades interpersonais,
matemática, iniciativa espíritu emprendedor. Non nos vamos a meter tampouco na caracterización, na definición a nivel académico de estos grupos de competencias, pero simplemente vedes que os estudos de competencias o que miden son ítems relacionados con actitudes vitales. Claro, vale. Hai, bueno, versións modificadas deste listado. Outros pilares nos que se asenta a medición do stock de capital humano desde o punto de vista das competencias profesionais son os estudos da OCDE. A verdade que son uns estudos que están moi ben. Realmente, hai un informe do 2013 que abarca as competencias xenéricas en todos os países da OCDE en edades comprendidas entre os 18 e os casi 64 anos, que é o informe Skills Outlook do 2013. E logo sacaron, fai 3 meses, un informe especialmente destinado á medición das competencias xenéricas nos países da OCDE en xente menor de 34 anos, que é o Skills Outlook para Youth Skills and Employability. Bueno, este, pues, a verdade que todavía estamos estudando, pero a verdade que ten bastante lógica que las ofertas se equivocan. Bueno, digamos que xa para rematar así este capítulo de onde se contextualiza a medición do capital humano, dos graduados universitarios. É preciso citar o Centro de Estudos de Enseñanzas Superiores dirigido por Son Taylor e as dúas macro enquisas sobre inserción laboral e competencias profesionais que se fixeron a nivel europeo. A primeira de las Achilles, na que se enquisaron a 36.000 graduados no 2003, e logo na Reflex no 2007, que é onde participamos nós, que se entrevistaron a 50.000 graduados de todo o mundo. Todo iso coa intención de medir a calidade de inserción laboral dos graduados das institucións de educación superior nos países da Unión Europea, e, bueno, ver en que se parecen, en que se diferencian, e analizar un pouco toda esa problemática de ese punto de vista comparativo. Entonces, bueno, vamos a meternos así un pouco en cuestiones metodológicas. Entonces, en primer lugar, vamos a ver digamos, a maneira máis tradicional ou máis metodolóxicamente rigurosa que nós utilizamos para medir as competencias dos nosos graduados. Entón, isto é un estudo que fixemos con graduados de sociología, por exemplo. Tamén vos vou evitar detalles da mostra, en fin, detalles así un pouco técnicos. Simplemente vamos a tratar de darnos coa idea de como se miden as competencias. De acordo? Entón, penso que vamos a ver que aquí pues, ya podemos extraer una pista de cómo se va, ¿no? Fijaros, aquí tenemos a lista de ítems. Claro, ¿de acuerdo? Entón, temos unha liña vermella, unha liña cortada. A liña vermella son as competencias que se aplican no posto de traballo. Medidas nunha escala de 0 a 10. Vale? Entón, por exemplo, traballar en equipo para os sociólogos enquisados se aplica no posto de traballo unha puntuación de 5 de 5. E a toma de decisións se aplica no posto de traballo con unha puntuación de 6,67. Bueno, estos son promedios, unha desviación típica, en fin, son datos que extraemos pois das mostras que facemos, realmente son mostras amplias. Neste caso, pois unha mostra do prácticamente o 70% de graduados dunha promoción de sociólogos. Estamos falando, pois igual, ceremonias de perto de 100 graduados. Entonces, que graduados se usan? Temos a liña puntuada que indica o grado no cal se adquiren esas competencias durante os estudos. Entón, temos dúas marcacións cuantitativas. Por un lado, a marcación de como se adquiren as competencias durante os estudos e, por outro, como se aplican no posto de traballo. E vemos que hai unha diferencia. Vemos
social e un plan. Na parte de arriba, na parte superior, temos un cambio, un salto, unha diferencia positiva entre o que se aplica no posto de traballo e o que se obtiene na universidade. No posto de traballo, evidentemente, aplicas moita máis toma de decisións que o que te ensinan durante os estudos de titulación. E na parte inferior ordenamos de tal maneira que aparece un gap negativo entre o que se aplica no posto de traballo e o que se adquire na universidade. Fixemos, os sociólogos entrevistados declaran ter unha capacidade extraordinaria de traballo en equipo, moito máis extraordinaria do que os empresarios de retiro. Por lo tanto, é posible ver o compromiso ético, por exemplo. Os sociólogos saben unha aplicación de 6,90 no compromiso ético, sin embargo, aplican moito menos compromiso ético no posto de traballo. Insisto, toda esta numeración, toda esta medición de escalas, ten un tratamiento estadístico, riguroso, a nivel de marxe de confianza, marxe de error, a nivel de realizar sus mostras e a nivel de procesar unha analización que se atinxe estrictamente a metodoloxía tal. Pero, bueno, o único que quero mostrarnos é, de algún xeito, como se pode hablar un perfil competencial dos sociólogos, de esta maneira. Entón, onde deberían de mellorar os sociólogos? Motivación polo traballo. Os sociólogos, durante a universidade, se motivan moito menos do que logo de ser requerido no posto de traballo. Traballar de modo independiente. Teñen que mellorar. Digamos, aquí aparece un espazo de mellor. Responsabilidade do traballo, habilidades interpersonais, se aplica moito máis no posto de traballo do que se aplica ao longo dos estudos. Outra aproximación diferente. Fixados, con esta mesma mostra podemos mostrar línea vermella o que adquiren durante os estudos os sociólogos e a xente de outras titulacións. En línea negra. E logo aquí, esta línea verde, así de menos grosor, é o que requieren os empresarios en cada unha desas competencias. Porque nos estudos de competencias profesionais enquisas a unha mostra de graduados, pero tamén enquisas a unha mostra de empresarios. Entón, os empresarios tamén les preguntas nos teus traballadores que capacidade de comunicación te exixes? Que capacidade de traballar en equipo te exixes? Bueno, evidentemente a pregunta é moito máis complexa, porque cada empresa temos os departamentos, cada empresa se dedica a unha actividade diferente. Entonces, digamos que aquí presentamos unha especie de extracto promedio, ¿de acuerdo? Pero útil para detectar pistas de en qué son fortes, en qué son débiles, en este caso sociólogos. Por exemplo, os nosos sociólogos están fortes con respecto a outras titulacións en capacidade de comunicación, claro. En compromiso ético, evidentemente. Capacidade de análisis e síntesis e traballar en equipo. Digamos que estas son fortalezas propias da titulación de sociología con respecto a outras titulacións. Gracias aos estudios de competencias, os equipos planificadores de política universitaria saben en que aspectos son fortes as titulacións e, por tanto, saben como potenciar iso. Fixaremos na parte inferior, igual que comentábamos antes, a situación inversa. Onde están débiles os sociólogos con respecto a outras titulacións? Fixaremos, coñecementos básicos da profesión. Parece que outras titulacións a carga a nivel estrictamente curricular, teórica, é moito máis forte que no caso dos sociólogos. Aquí hai unha especie de problema. Capacidade de resolver problemas, capacidade de traballar de modo independiente, capacidade de aplicar os coñecementos á práctica. Estas sí que son posibles debilidades que os graduados de esa mostra de sociología nos dan. Bueno, pues este sería unha especie de análise estándar a nivel metodológico dos perfiles competenciales dentro
esta multiplicidade de ítems que realmente un empresario preguntarlle que capacidade de comunicación lle exixe aos seus traballadores, que compromiso ético lle exixe aos seus traballadores. Home, tens que facer a mostra, non ten outro remedio, e o empresario perde así uns minutos do seu valioso tempo, bueno, pues unha medición como rigurosa que sexa esa entrevista co empresario. Sin embargo, xa hai moitos investigadores que avanzan ou tratan de avanzar dende o system scanning a un concepto moito máis flexible e moito máis xenérico e moito máis de competencias que poderíamos denominar as identidades. Entonces, a ver, sin meternos en temas de como se miden ou como se detectan ou como se definen esas identidades, un xeito doado de caracterizada sería as identidades son grupos de competencias. Grupos de competencias moi correlacionados entre sí e moi pouco correlacionados con respecto ás competencias das que non forman parte. Vamos a ver. Parece un pouco trabalenguas, pero se ve un pouco fácil. Por exemplo, isto, bueno, todavía un estudo que temos así en publicación, pero que o trouxe aquí para mostrar, porque, bueno, penso que reflexa así bastante ben esta idea, non? Fixados. Por exemplo, neste grupo. Compromiso ético, habilidade de traballar en equipo, habilidade de comunicar e habilidades interpersonais. Vale, que casualidade. Facemos unha medición, un programa estadístico, e resulta que esas 4 variables, as puntuacións que os graduados dan, en esas 4 variables aparecen altamente correlacionadas entre sí e moi pouco correlacionadas co resto de variables. Bueno, pues iso é unha chave, unha llave. Ben, a ese grupo de 4 competencias, repito, compromiso ético, habilidade de traballar en equipo, habilidade de comunicar, habilidades interpersonais. Bueno, resulta que os departamentos de recursos humanos caracterizan a ese grupo de 4 competencias como un interactuador. Entón, o empresario expresa que o que necesita é xente interactiva. Xente que sexa capaz, por exemplo, de unir aos diferentes departamentos da empresa, ou que sexa capaz de servir de interfaz entre o que sucede no exterior da empresa e no interior. Entón, o empresario non vai a decir, pois necesito xente con compromiso ético, habilidade de traballar en equipo, habilidade de comunicar, habilidades interpersonales. Necesito xente que interactúe. Eso é o que te digo, empresario, ao final. Ou o empresario dice, necesito un traballador duro, esforzado, non? O traballador duro esforzado sabe da correlación estadística existente entre capacidade de aprender, motivación polo traballo, responsabilidade polo traballo, preocupación pola calidade da mellora e habilidade para aplicar os coñecementos á práctica. Ben, esas 5 competencias altamente correlacionadas entre sí e con baixa correlación con respecto ás outras competencias definen un perfil de traballador aí duro. E, bueno, pois van subindo diferentes identidades de traballador. O innovador, habilidade de analizar, de sintetizar, motivación para alcanzar metas, habilidade de adaptarse a novas situacións, habilidade de toma de decisións, capacidade de manexar a información. Entón, neste caso, isto que eu presento aquí está basado nunha mostra a 300 empresarios. Un estudo que fixemos sobre 300 empresarios da área metropolitana da Coruña. Entón, os empresarios, bueno, pois, de alguma maneira, caracterizaron estos 5 perfis. Están buscando estos perfis. Acto seguido, unha vez definidos estas identidades, mediante outro tipo de análisis que se chama análisis lógico. Bueno, isto, por certo, a nivel metodolóxico se chama análisis factorial. Non sei se oicedes falar en momento de análisis factorial, seguro que sí, ou algún de vos. Vale. Unha segunda técnica, tratamos de definir como influye no aumento das probabilidades de que te collan para un traballo se tes un determinado perfil. Por exemplo, a identidade innovador
estamos facendo agora son capaces de detectar ese nivel de concreción e, ao mesmo tempo, evadirse un pouco esa lista enorme de ítems de competencias do tal, de acordo? Os empresarios non queren andar así con esa posición. Os empresarios queren expresar que perfil necesitan eles, non? Por exemplo, o perfil hard worker, por exemplo, o traballador aí esforzado, duro, que está aí a tope todos os días e tal, moi apreciado nas empresas pequenas, entre 1 e 9 traballadores. Tes ata un 25% máis de probabilidades se eres moi curado nas empresas pequenas. Sin embargo, nas empresas medianas, onde xa se empezan a definir dinámicas de organización, tipo postos de traballo moi definidos, definición moi exacta, moi precisa das tareas que tens que facer, non é un perfil demasiado especial. Esta é unha información valiosa, como podedes ver, para os planificadores de política universitaria, para as organizacións empresariais, para foros deste tipo, bueno, digamos, lo que se está avanzando, eso sí, agora mesmo. Isto é unha cuestión a nivel de investigación e capital humano absolutamente novedosa. Pero, bueno, digamos que é a tendencia. Saírse desos ítems tan rígidos e tan estrictos que definiu o TANI e facilitar un pouco a interpretación do tema das competencias. Vamos agora a incidir en como se extraen esos factores. Fixemos, deste grupo de falón de competencias resulta unha extracción de 6 factores. ¿Vale? Se utiliza unha metodoloxía estadística que se chama análisis factorial, que é moi utilizado, por exemplo, en temas de merchandising, en temas de marketing, en temas de venta de productos. Pero que tamén se pode aplicar a cuestiones capitales. Por cierto, análisis factorial, técnica estrella, toda a campaña electoral norteamericana que se cree. Coronel se inventaron este sistema. Entonces, sin necesidade de acudir aos ítems de competencias definidos por TANI, sino simplemente unha enquisa de inserción laboral na que lle preguntas os teus titulados que motivos tes para elegir a titulación, que motivos tineches para elegir a titulación, vocación, saídas profesionais, influencia familiar, outros, o teu grado de satisfacción cos estudos, máis bo, menos bo, os teus coñecementos en informática, procesador de textos, folla de cálculo, base de datos, internet, software especializado, lenguaxe de programación, os teus coñecementos de inglés, se realizar de formación adicional, e que importancia lle das aos seguintes aspectos do traballo, simplemente con estas variables, xa que nos metemos en temas de competencias profesionais, se poden extraer perfis de identidade mediante este método. Entón, vamos a ensinar, bueno, pues como fixemos nos a nivel, ou como estamos facendo nos a nivel da coordinación do estudo de inserción laboral que estamos facendo para esta región noroeste que vos comentaba antes. Bueno, entonces en este caso estamos, o estudo xa rematou, entonces estamos facendo un análise da enquisa de inserción laboral en clave de identidades. Que identidades son as que teñen máis éxito agora de estar empleado. Partindo da enquisa de inserción laboral. Me segues, falo moi rápido. Seguimos, non? En principio non analizamos, por suposto, titulación a titulación, vale, pero agregamos as titulacións nos 5 grupos de coñecemento que xa sabemos. Las técnicas, ciencias empresariais, ciencias da saúde, ciencias sociais e humanidades. Temos as 5 áreas de coñecemento que a OCDE define como, bueno, pois, os 5 grupos de titulacións que poden ser distinguidos, ¿no? A nivel de educación superior. Entonces, bueno, se trata de determinar a probabilidade de estar empleado en función de toda
se pode conseguir resultados interesantes. En fin, quedamos a funcionar a máquina informática, facemos o análise multivariante, entón conseguimos agrupacións de variables correlacionadas entre sí. Vale, esto es lo que buscamos. Entonces, aparecen, en primer lugar, o sorpresa, fuertemente relacionadas habilidades informáticas en web de cálculo, base de datos, software especializado en lenguajes de programación. Aquí tenemos una identidad o un perfil de graduado que se corresponde con un experto en informática. Claro. Y luego vamos a tratar de definir la probabilidad de estar empleado de ese experto en informática. Y sabemos que no vamos a determinar la probabilidad de estar empleado de un titulado de informática. Porque este experto en informática puede ser arquitecto, puede ser ingeniero, puede ser economista, puede ser de comunicación audiovisual, podría ser arqueólogo. Por ejemplo, en este caso, o a xente que fai un de economía e de comunicación sabe un conocimiento de bases de datos bastante importante, por encima da media de outras titulacións que supuestamente son máis expertas en bases de datos. Seguimos dándole a máquina estadística e entón aparece un segundo grupo de variables correlacionadas. Importancia dos seguintes aspectos do traballo. Oportunidades, contratos interpersonais, ter un xefe que apoie e oriente e poder ter iniciativa dentro do posto do traballo. A isto que chamamos traballador innovador. En oposición, o terceiro grupo de variables correlacionadas que aparece que son traballadores que le dan importancia ao horario, a estabilidade, o salario e as amplias vacaciones. É curioso, pero sai así, non hai trampa ni carga. Aquí, de base a máquina estadística, sabes que estas variables altamente correlacionadas entre sí con baixa correlación con respecto ás outras variables. Está claro que le podríamos chamar un traballador, en fin, tradicional, non sei. Muy bien, eso está sometido así un poco de polémica, un poco de discusión. Digamos que tenemos un perfil de traballador innovador que é o que se move dentro da empresa unha actividade que sabedes que é moi fácilmente caracterizable con respecto ao traballador que le dá prioridade a ter un horario de traballo, amplias vacacións, bo salario e estabilidade. Fantástico. Seguimos dándolle a máquina estadística a ese análisis factorial maravilloso que nos arregla tamén a mostra e que nos separa tamén as variables e que nos agrupa tamén. Entón, temos un cuarto grupo de variables. Este é un grupo interesante. Se trata de graduados que teñen bastantes coñecementos de informática en procesador de textos, en internet, que teñen un nivel de inglés bastante razonable e que se preocupan de andar facendo formación adicional despois dos estudos. Está claro que esta xente non son estos expertos en informática que saben de programación, de que son capaces de diseñar aplicacións web, de que son capaces de montar servidores. No. Aquí do que se trata é de xente que ten un uso fantástico da xestión de contidos en internet, que se sabe mover en redes sociales, que utiliza o inglés como ferramenta de comunicación fundamental. Está claro que somos community managers. En último lugar, tenemos un último grupo que aparece correlacionado. Digamos que un débil grado de correlación, pero de correlación aparece. Así que, ¿por qué no mencionar? Vale. No observatorio ocupacional, si nos caracterizamos por algo, es por non evadir a polémica de los datos negativos. As universidades teñen que saber as fortalezas, pero tamén as debilidades dos seus planes de estudos sobre capital humano, así que se titula. Tenemos aquí un grupo de graduados que declaran que desean unha titulación de xeito moi vocacional, pero que logo non realizarían esa titulación de 0 anos, sino que terían realizado, por exemplo, un ciclo formativo, digamos. Bueno,
Sabré que puxemos a etiqueta vocacional insatisfeito, que é unha etiqueta pésima, pero a ver, non se nos ocurre así outra cosa, como participar. Non salían así con as indicacións estadísticas, pero a verdade é que xa. No, sí, salían estadísticamente significativos. Pero bueno, así. Non quisemos evadir tanto esta cuestión. Entón, bueno, o que facemos é definir a probabilidade de estar empregado, calcular a probabilidade de estar empregado en función de esos factores. Vale. Mediante un software de análisis multivariante, bueno, nos utilizamos moito Stata, pero tamén coñecedes, en fin, a cantidad de virus, SPSS. Vamos a ver, sin entrar en temas de porcentaxes, de probabilidades, esos gráficos que veíamos antes e tal, os expertos en informática son os que saen con maior probabilidade de estar empregados. Está claro que son os reis do mercado laboral, agora mesmo. A xente que sae con altos coñecementos en informática a nivel de experto, son os que consiguen a empregabilidade. E son, como vos dicía antes, non necesariamente titulados en informática. Tamén son enxeñeiros, tamén son arquitectos, tamén son, en algúns casos, licenciados en biblioteconomía de computación. Tamén teñen altas probabilidades de conseguir emprego menores, en este caso, os traballadores innovadores e os traballadores tradicionais. Pero aquí sí que nos hai un ligeiramente superior, unha ligeiramente superior probabilidade de estar empregado. Isto é curioso, o traballador tradicional, ese que lle daba a prioridade ao horario, as vacacións, o salario, é dicir, os aspectos, por así decirlo, canónicos da contractualidade laboral. O traballador innovador é un pouco menos apreciado no tecido empresarial entrevistado. Entón, pero tamén unha información bastante relevante. Por certo, obxecto de polémica, porque que deberían de promover as universidades e os centros de formación profesional? Traballadores innovadores, sí, que parece que son os que van a sacar máis adiante as empresas, ou traballadores tradicionales. A quen queren os empresarios? Os vocaciones insatisfeitos hai unha ligeira contribución positiva á probabilidade de conseguir emprego. E os community managers, para a nosa desagradable sorpresa, saen unhas probabilidades de conseguir emprego malísimas. Malísimas. Nos estudos de innovación que levamos feito, nos dous estudos de innovación que levamos feito no Observatorio Ocupacional, que podedes consultar na página do Observatorio Ocupacional, o porcentaxe de uso das redes sociais no negocio das empresas da área metropolitana da Coruña é dun 25%. É dicir, estamos falando de que o 75% das empresas viven completamente alleas o tema das redes sociais. O tema do negocio, en xeral, o tema do negocio a través de internet. Entón, aí hai un espacio de mellora grandísimo, todavía. Por suposto, o que non hai é postos de traballo para este tipo de traballo. Actualmente, na área metropolitana de Coruña, ou non son perfis moi apreciados. Necesitan informáticos expertos, sí, programadores, etc. Pero community managers non, pero é un mero. Porque o desenvolvo no nivel de beneficios das empresas está claramente demostrado que vai da man da inversión no negocio de internet e do tema das redes sociais. Entón, bueno, así a nivel de conclusións, tanto conclusións de todo o que vos comentei. En primeiro lugar, se unha cousa nos quedou clara é que, independentemente da titulación que fagas, os decisores de política universitaria e nós, dentro do Observatorio
ocupacional, insistimos moito en eso, teñen que proporcionar habilidades informáticas sobre eles, os seus graduados. Aquí hai unha cousa clarísima, que nos hai de bastantes estudos de competencias. Os titulados de Dereito, a competencia específica que máis demandan é o manexo de Excel. É curioso, pero todos sabemos o trascendental que un licenciado, sexa da titulación que sexa, teña un bo manexo de Excel, non un simple ou un manexo a nivel de iniciación. Calquer titulado, ten que coñecer un procedimento. Agora mesmo, nos estamos aí insistindo moito en esa cuestión, en outras cuestións, a nivel de diseño tamén, podríamos insistir, a nivel de diseño de páginas web, que é unha demanda masiva por parte de enxeñeiros, por exemplo. Os enxeñeiros aprenden a programar en Fortran, aprenden a programar algúns en Java, pero ninguén aprende programación web. Pero a programación web ten unha habilidade, por menos, un nivel medio para un titulado universitario. Iso, vamos, a día de hoxe é algo estructural, que nos nosos estudos de competencia están. Podedes consultar na nosa página do Observatorio Ocupacional. Ben, eso en primeiro lugar. En segundo lugar, bueno, sabedes que isto é unha ferramenta poderosa, incluso a nivel visual. A nivel visual, bueno, isto non quería ir para atrás, pero a nivel visual, os lembrades da curva de perfis que vos ensinaba antes. Igual... Sí. A nivel visual, toda esa complexidade metodolóxica, en fin, os defensores en política universitaria, os empresarios, os actores implicados na creación de empleo na mellora do capital humano, poden utilizar estas ferramentas de xeito moi inmediato tamén, para mellorar certos aspectos. Así que, bueno, pues esta é a conclusión que vos quería mencionar. É importante empezar a explicar de esta maneira as fortalezas e as carencias dos programas de formación en educación superior. Se está empezando a facer, pero se está empezando. E outra, con respecto aos perfis que nos salía nesta análise que fixemos, insisto, non con ítems de competencia, senón simplemente cunha sencilla enquisa de inserción laboral. Nos hai esta polémica de traballadores tradicionais frente a traballadores innovadores que nos creemos que dá para bastante. E, logo, por supuesto, o tema da inserción laboral dos xestores de contidos en internet. Non hai un programa de estudos de community management actualmente. Son cousas que vas aprendendo aquí, alá, en cursos que faz, etcétera, etcétera. Eso debería ter un cero nivel de regulación. Entonces, bueno, por último, eu os animo a calquera duda, calquera cuestión, calquera historia que querades coñecer con respecto a nosa actividade, me dirixides un correo. Sabedes que a dirección así, incluso sencilla de recordar, cola.dc.es, a pesar de que non teño ni idea de por que se chama todo, esa conta, se chama todo. Temos unha página web, a página do Observatorio Ocupacional da Universidade da Coruña, de Yacaba. Vos podedes descargar todos os estudos, toda a metodoloxía, todos os informes, ou casi todos os informes que levamos feito, vos podedes descargar un timeline de toda a actividade que facemos e un anuncio así máis ou menos en primicia. Vamos a presentar nos próximos meses a cartografía da innovación, que é unha aplicación informática para teléfono móvil e para ordenador, na cal vamos a poñer os datos de 5.500 empresas da área metropolitana da Coruña no total de o que fan, de actividade de innovación que fan, actividade planificada no futuro de exportación e importación. Bueno, a aplicación está actualmente aberta para que miredes e para que descarguedes no móvil, a pesar de que non foi presentado oficialmente. Estamos así un período de probas, así que se vais á página do Observatorio Ocupacional, os animamos a que aprovedes e así de paso en unido a ver que tal vale o servidor de velocidade cando cantidades
universidade pois, é un organismo, en fin, máis robótico, é un organismo con máis potencialidades bestiais a nivel de capacidade de transformación do medio social, a nivel de enriquecimento, do tejido empresarial da sociedade xeral. O sea, é un organismo, digamos, crucial para unha sociedade que funcione de maneira que funcione ben, e que crezca, e que cree empleo e todo eso. Pero, claro, actualmente, efectivamente, hai unhas dinámicas que impiden que as lecturas, sobre todo as lecturas negativas, trascendan a los órganos de decisión. Sin embargo, sí que temos así algún pequeno éxito aí conseguido no noso haber, que, mira, estamos así bastante orgullosos de eso, ¿no? En primeiro lugar, a existencia da rede de observatorios ocupacionais da CRUBE, que somos así, a verdade que moi tábanos, sempre andamos así, definindo as fortalezas, pero tamén as debilidades, a mesma altura, a consolidación da rede de observatorios ocupacionais, a extensión do estudo de inserción laboral de maneira homogénea a todo o Estado, o sea, eso en principio interpretamos con un certo éxito, e logo tamén todas as universidades, todas as facultades nos piden un indicador de inserción laboral. Eso é, vamos, un porcentaxe que resulta crucial. O decano da facultade de decano nos pide un indicador de inserción laboral, porque eso ten que enviarlo ao Ministerio de Educación e ten que enviarlo á ANECA, a Agencia Nacional de Cualificación, porque se ese indicador non é bo, ese plan de estudos ten un problema para ser aprobado. Por Real Decreto 2007, que nos ponía aquí, os indicadores de inserción laboral se teñen moi en conta para validar plan de estudos. Entón, ese tamén é un pequeno éxito, non? As universidades van ter que ter en conta ese indicador de inserción laboral para aprobar os planes de estudo, porque, de feito, hai algún caso de alguna titulación que se cancelou por culpa de baixos indicadores de inserción laboral, pero hai moitísimos casos de másteres que non daban a talla, digamos, en ese aspecto, que xa non se puso. Entón, bueno, aí xa está empezando a funcionar un centro. E logo, o tema da formación en competencias xenéricas, habilidades informáticas, habilidades interpersonais, capacidade de traballo en equipo, eso tamén se está empezando a aplicar. En ICC moitísimo. Os profesores realmente aprenden para guiar en temas de competencias xenéricas. Pero dentro da universidade tamén está empezando a avanzar ese tema. En concreto, imagínate,